O Sergas comprométese a repoñer o servizo de pediatría compartido nos centros de Moraña e Cuntis. O problema é saber cando. O xerente da área sanitaria mantivo un encontro cos alcaldes deses dous concellos para trasladarlle a intención do Servizo Galego de Saúde de arranxar o canto antes, pero ningún facultativo quere esa praza. Nos volveu a explicar a dificultad que hai para contratar a un profesional, porque ademais non solamente no caso de que aparecerá algún, como hai demanda de profesionales e os profesionales teñen a alternativa de escoller máis plazas, porque non só é Moraña e Cuntis os únicos que estamos afectados, sino que hai máis concellos, e os profesionales pois van a lugares máis atractivos, onde non teñan que compartir pois o Concello de Moraña e de Cuntis, como é o que nos pasa aquí. Ante esta situación, o Sergas está buscando un novo parche temporal para aliviar o problema. O gerente se comprometeu a ofertarlle aos profesionales que hai actualmente si poden vir a facer algún tipo de traballo, pois de tardes ou algo así, pero de momento é unha negociación que está facendo el. Nós quedamos á espera, nos exigimos evidentemente que nós temos este servicio, nós lle planteamos varias alternativas e el dixo que pois entre ayer e hoxe pois que nos iba a comunicar o resultado desas negociacións cos profesionales. O que di o alcalde de Moraña que non serve para nada son as movilizacións, referíndose a convocada onte ás portas do propio centro de saúde polo BNG e o PSDG. Di que o importante é traballar para solucionar o problema. Nós o que estamos facendo a gestión para que isto se solucione, pero desde logo non estamos para andar mareando aos veciños a decirlle vindo aquí a unha manifestación cando sabemos certamente que cunha manifestación non vamos a solucionar nada. Sería moi importante facer unha manifestación, evidentemente, si superamos que hai profesionales dispuestos a vir a Moraña e que o Sergas pois non o quixera contratar, pero eso non é o caso. Moraña e Cuntis atópanse nesta situación dende que a pediatra que había elixiu un novo destino. A día de hoxe, a rapazada destes dous municipios tense que desplazar a Caldas para ser atendida.